Xa con todo listo, xa pasamos o control, estamos a piques de subir ao avión. Imos a Friburgo. Escoitaches? Que imos a Friburgo? Celtistas, xa estamos en Friburgo, xa estamos no Europa Park listos para a rolda de prensa e para o último adestramento antes dese partido de cuartos de final de UEFA Europa League. Despois a descansar e mañá xa a coñecer a cidade e a polo encontro. Sí, ojalá lo consigamos. Hemos conseguido alguno de estos machadas o retos este año y creo que la mejor manera de conseguirlos es confiando en tus posibilidades y viendo a los rivales y a los escenarios y a las situaciones de frente y sabiendo que tenemos recursos para poder conseguirlo. Celtistas, hoxe en Celta Media On Tour, Friburgo. A cidade do noso rival en cuartos atópase no sudeste de Alemaña e semella tranquila ata que comezas a fixarte nos detalles. Así que, acompáñadenos a dar un paseo. Arrincamos no centro histórico coa Catedral de Friburgo. Gótica, construída entre os séculos XIII e XVI e cunha torre de 116 metros que domina todo o skyline. Aos seus pés, a Münsterplatz, cun mercado que leva funcionando desde a Idade Media. Desde aí o paseo te leva só á Porta de Suabia, unha das antigas murallas da cidade cunha lenda nas súas paredes. Así que, dentro música medieval. Os seus muros contan a historia dun home avaricioso que quixo mercar a cidade chegando con barris cheos de ouro. O que el non sabía é que a súa sensata muller xa cambiara o contido por area, facendo que a viaxe acabase cunha mestura de humor e advertencia. Pero esta non é a única porta, tamén teñen outra. Concretamente a de Main Street Store, construída como sistema de defensa a principios do século XIII. Pero o mellor aquí non está só nos monumentos, senón en como se camiña a cidade. Miras ao chan e aparecen mosaicos que marcan os antigos oficios de cada casa. E sen darte conta comezan a cruzar as rúas os Bansley, pequenos canais de auga que veñen do río Dreisman. Hoxe forman parte da paisaxe cotiá e serven de diversión para os nenos. Pero antigamente utilizábanse en caso de incendio ou para ahogando. Pero abre ben os ollos e os atopas, porque dice que se metes o pé accidentalmente casarás con alguén daqui. Se consegues non tropezar e seguir camiñando, chegarás a Ratsplatz, amplia, luminosa e chea de vida. E un pouco máis aló o Museo Agustiniano, un antigo mosteiro convertido en museo, cunha igrexa transformada nunha sala central de 12 metros de altura. Case a mesma altura que nos queda para pechar o percorrido por Scholzberg. O outeiro dende o que Friburgo enténdese de verdade, a cidade enteira, a catedral sobresaindo polos tellados e a selva negra. E ali ao fondo, non son os xogadores de camiño ao Parque Europa? Eu creo que sí, así que vémonos na seguinte parada, celtistas. Percorrido pola cidade, non? Sí, que tal, que vos pareceu? Moi bonita, a catedral moi bonita, tamén estivemos en Baden-Baden, que a catedral é moi bonita, moi pobo pequeno pero turístico, mola moito esta zona. Unha pasada, estar aquí casi falar máis galego que alemán é unha ventaxa. Pues soy medio español, medio italiano, pero vivo aquí en Alemania y sí, soy socio, por eso me voy hoy al estadio. ¿Y cómo es que eres socio del Celta?
Pues porque mi familia, la parte española, viene de Vigo y mi abuelo también siempre era aficionado del Celta y sí, por eso. Sodes de Bélxica, pero celtistas, entendendo galego e todo. Sí, todo. Somos de Galicia, sí. Pero vivides aquí. Aquí en Bélgica, en Bruselas, sí. Hasta Stuttgart fuimos en coche, así que a donde van, vamos a ir siempre. E dende onte xa moitísimo ambiente de celtismo pola cidade. Moito ambiente. Onte xa fomos tomar algo pola cidade, estaba repleto de camisetas celestes, como se estiveramos cerca de Vigo, igualiño. Tiven o cita co médico 8 horas antes de coller o avión, pero me deixou, senón non estaba aquí. De Polonia a Alemania, pero bueno, a paixón non ten límites. Celtistas, hoxe non foi o día, pero todavía queda Vigo, queda Banca Balaídos, coa nosa xente e disfrutando deses 90 minutos que estamos seguros que serán para soñar.